Ahora, ahora sí, ¿no? Vale. Buenas tardes. Después, bueno, es la hora de la siesta, pero bueno, vamos a intentar ser un poco, no divertidos, ¿no? Pero bueno, que no os durmáis, ¿no? Aquí con esta charla. Bueno, yo soy Fito Ferreiro, soy de Alas, Coruña, una de las asociaciones que hay en Coruña, ¿no? Que es una reflexión que me gustaría hacer, ¿no? Que yo creo que ya salió aquí en estas charlas, ¿no? El año pasado, antes de que llegara la pandemia, hicimos un Vermú LGTBI en Coruña y entre asociaciones gallegas y de la ciudad, pues éramos 12 asociaciones, ¿no? Y yo creo que 12 asociaciones en una ciudad como Coruña debíamos de pensar, reflexionar y bajar más unidos, ¿no? Y más juntos, ¿no? Porque, como decía el compañero del agroqueer, que debe estar paseando, al final el enemigo no somos nosotros, ¿no? Podemos diferencias, podemos tener algún problema, pero el enemigo pues es la Iglesia Católica, la derecha, o sea, es el heteropatriarcado, o sea, lo tenemos claro, ¿no? ¿Quién es el enemigo? Pues bueno, aparte de esa reflexión, nada, Alas lleva 10 años trabajando, os voy a hablar un poquito de Alas, para que no sí, lleva 10 años trabajando, íbamos a celebrar el cumpleaños el año pasado, pero bueno, ahora lo celebraremos el próximo año, ¿no? El 10 más 2 que le llamamos, ¿no? Tendremos varios actos preparados. Atlas tiene tres áreas de trabajo importantes, ¿no? Que son los trabajos contra la LGTBI-fobia, donde tenemos el Observatorio contra la LGTBI-fobia, que trabaja en red con todos los demás observatorios que existen en el Estado, y todos esos datos son volcados al Ministerio de Interior y al Ministerio de Igualdad para que luego se puedan implementar políticas para luchar y trabajar a favor de nuestra realidad, ¿no? Damos las famosas charlas en colegios, institutos y centros escolares, bueno, como hacen casi todos los colectivos, ¿no? Que pasaron por aquí, pues hacemos lo mismo. Lo que pasa es que últimamente hemos tenido un incremento bastante importante, ¿no? Y estamos bastante contentos. Y bueno, aunque somos Alas Coruña, nuestro ámbito de acción ya es casi toda la comunidad autónoma, ¿eh? O sea, estamos ya dando charlas menos en la zona de Vigo, ¿no? Que se encarga nos mesmas y ya lo tiene, y creemos que no debemos pisarnos territorios, ¿no? Pero sí que Lugo y toda la provincia de Coruña y parte de Ourense ya estamos trabajando por ahí, pero porque nos llaman, también, ¿no? Porque queramos pisarlo. Y un proyecto que empezó este año y que creemos que es muy importante es el Punto Cero, ¿no? Es un proyecto para ayudar a esas personas que aún no son capaces de decir que son gays, lesbianas, transexuales o bisexuales, ¿no? Que aún tienen la LGTBI-fobia interiorizada, ¿no? Y para ayudarles a dar ese paso. Es un proyecto que trabaja muy lentamente, ¿no? Porque a lo mejor para que una persona te comente algo, te diga algo, pues tienes que tener 4 o 5 conversaciones con esa persona, ¿no? Pero es un proyecto que estamos muy contentos con él, ¿no? Luego tenemos las acciones sociales, ¿no? Pues bueno, las fiestas, los encuentros. Siempre tratamos de humanizar mucho la asociación, ¿no? De que la gente que trabaja, estamos en ella, pues hacer encuentros para verlos, no solo festivos, ¿no? Pues encuentros en centros cívicos, ¿no? Y contarnos un poco la historia de cada uno y saber de dónde venimos, qué hacemos, dónde trabajamos, ¿no? Porque muchas veces estamos en el activismo y vamos haciendo acciones, pero no sabes quién tienes al lado, ¿no? Ni quién te acompaña. Entonces es algo que intentamos cuidar. Y luego la incidencia política, ¿no? Pues bueno, jornadas, trabajar con las administraciones, las denuncias, las concentraciones y todo eso. Somos miembros de la FLGTB, de ILGA Europa, de IGLO, que es la Asociación Juvenil Europea, y también, aunque no formamos parte de ella, que se está formando, pero sí que trabajamos con la plataforma gallega, ¿no? Desde el principio, ya no de Alas, ¿no? Desde que comencé yo en el activismo, siempre intentamos buscar referentes de nuestra ciudad o de Galicia, ¿no? De personas referentes, pues, como Tomás Fábregas, Marcela Elisa, ¿no? Que siempre la reivindicamos,
o Honorato, no me acuerdo el apellido ahora, ¿no? Que era una persona que fue en 1600, pues intentaron ajusticiarla por acostarse con unos chicos. Los chicos fueron a la cárcel. Bueno, hay diferencias de que si eran jóvenes o no, pero bueno, si ellos fueron a la cárcel y a lo mejor alguien de 16 años en el 1600 no era tan chico, ¿no? Las edades hay que entenderlas en los siglos, ¿no? Y bueno, hemos conseguido que Tomás y Marcela y Elisa, pues bueno, sean reconocidos ya no solamente en la ciudad, sino que también a nivel estatal y a nivel internacional. Bueno, primero lo que tenía que haber hecho de principio era darle las gracias a la Diputación, a la gente del Pazo del Mariñán, a Eva, a Marcos, ¿no?, por haber montado esta jornada, porque yo creo que es importante montar esta jornada por lo que decía antes, ¿no? Muchas veces estamos metidos en el activismo, en el día a día, en qué hacemos, ¿no? Pero no nos vamos acordando de lo que hicimos hace 10 años, hace 15 años, ¿no? Yo tengo una anécdota hace 10 años, así, un orgullo que se hizo en Vigo, que se puso la bandera LGTBI, la bandera del arco iris en el ayuntamiento, y allí todo el mundo decía que era la primera vez, ¿no? Y de repente se levanta un señor, pues de 60 y pico años, y dice, no, hace 20 años ya la colocamos, ¿no? Pero entonces nosotros no lo decíamos, o la gente de Vigo no lo decía porque quisieras que fuera la primera vez, ¿no?, sino porque no teníamos constancia de que 20 años antes se había colocado ya la bandera LGTBI, la bandera del arco iris en el ayuntamiento. Por eso es muy importante que recordemos nuestra historia y que exista gente que trabaje en nuestra historia, ¿no? Cuando me llamó Marcos para participar en estas jornadas, le dije que sí, pero porque, bueno, Alas es asamblearia y aunque yo le dije que estoy dispuesto, tuvimos que ir a una reunión para que dieran el ok, ¿no?, porque yo no puedo decir que sí. Y luego ya más tarde, cuando me dijo que era domingo a la persona que tenía que presentar, dije, jolín, un amigo con el que tenemos proyectos en común, con el que trabajamos, ¿no?, y que es activista también, es miembro de Alas, ¿no? Domingo es director y productor de documentales sociales, feministas y de temática LGTBI, de memoria histórica. Por ejemplo, tiene Ferrol 1936, Republicanas en Galicia, Feministas Muller en Muller, o Noitiña, y luego tiene proyectos educativos, trabaja en escuelas. Hay un proyecto que además empezamos a trabajar conjuntamente, aunque luego lo desarrollaste tú, que es de mayor creativo, ¿no?, que es de coger a hablar con gente de mayor de 60 años y trabajar en el mundo del cine, ayudarle a desarrollar esa gente que creemos que como es mayor, pues ya no puede hacer cosas, ¿no?, pero sí que es capaz de desarrollar cosas intelectualmente. Y bueno, hacen cortos, hacen películas y ahora bueno, ya tenéis como un club, ¿no?, y tenéis un grupo de WhatsApp donde vais a ver películas, hacéis documentales y hacéis de todo, ¿no? Como miembro de Alas, pues trabaja o sea, no está en el día a día, pero sí que trabaja en proyectos que tienen que ver con el audiovisual, ¿no? Tenemos ahí varios proyectos. Por ejemplo, tenemos uno que íbamos a empezar este mes, pero por culpa, bueno, ya sabéis, que me metí en un lío judicial con mi empresa, pues lo tuvimos que paralizar y empezaremos el mes que viene, ¿no? Que ya se habló de algo parecido, ¿no?, que vamos a empezar a entrevistar a gente, pero, o sea, con cámara, no solo sonido, ¿no?, sonido, o sea, vídeo y audio, vamos a empezar con gente mayor de 60 años o de 70, para que quede constancia de sus vivencias, ¿no? No lo vamos a hacer para hacer un programa, o sea, un proyecto, para hacer un documental o tal. Vamos a hacerlo para luego ponerlo a disposición de la gente que quiera, ¿no? Entonces tenemos ya 10, 12 personas preparadas para pasar toda una tarde con ella y que nos cuenten sus vivencias. Empezaremos por gente de Coruña y comarca, pero la idea es esa, ¿no?, que antes de que esas personas que puedan desaparecer, que ya hay gente que desapareció y que probablemente tuviera
muchas cosas importantes que contarnos, pues ha desaparecido, ¿no? Entonces nosotros ahora queremos que antes de que esa gente, porque bueno, es ley de vida, ¿no?, que desaparezcamos, pues antes de que se marchen, pues que nos deje ahí su testimonio vital. Y el proyecto así más importante, pues bueno, Tomás Fábregas, ¿no?, que llevamos, que un día nos llamaste, yo pensé que nos llamabas para que yo te ayudara, pero resulta que tú ya sabías mucho más que yo de Tomás Fábregas, y entonces empezamos a colaborar a Las Coruña, el Comité Antisida de Coruña, Casco, por supuesto, si es un tema de VIH, pues el Comité Antisida de Coruña tenía que estar, y Domingo, ¿no?, que es quien tiene la idea a la cabeza, que tiene el guión, y quien ha investigado, y no solo ha investigado, ¿no?, que hay que darle... se ha leído más de 20 libros sobre VIH para poder hacer este proyecto, ¿no?, que es, yo creo que es algo, en menos de un año, que es algo fabuloso, ¿no? Entonces os dejo y le damos la palabra a Domingo. Bueno, muchas gracias, Tito, por permitir que hagas estos proyectos, ¿no? Yo creo que los proyectos Tito podría explicar también como eu, ¿no? Ahora se me escoita ben. Fito podría falar perfectamente do proxecto, porque a verdade é que desde o momento cero que empezamos a traballar nel, pois nos estuvo axudando e participou, non?, en todas as fases, non? Eu, cando se me propuxo que viñera a falar do proxecto, non?, nun momento se me pedía que puxera unhas imaxes do documental. Eu o documental realmente teño unha versión do documental rematada, non? Teño un documental que se podría proxectar, non? O que pasa é que non o quero, me dá un pouco de pudor porque non é unha versión definitiva e porque cando rematamos eso, a posteriori, pois fixemos unha viaxe a Nova York onde descubrimos material moi importante que sabíamos que existía pero que non tiñamos acceso, pudemos entrevistar a persoas que coñecíamos a súa existencia pero que non levábamos moito tempo detrás delas, e iso nos leva, bueno, a reformular o proxecto e a demoralo, non? Entón, ralentizamos esa estrea e bueno, é duro para min, como director, afrontarme, o sea, un proxecto que está medio pechado, non? Prácticamente pechado, volver a poñer a cabeza nel, non? Porque sempre estás con varias cousas, e como productor tamén, non? Porque é un proxecto que xa non conta con orzamento e ao final, pois, vamos a ter que meter, non?, máis fondos aí, pero, bueno, son cousas que pasan. Eu, máis que poñer unhas imaxes do documental, sí que vos vou poñer ao final unhas imaxes inéditas que van a estar no documental, que non están nesta metraxe inicial. Vos vou a contar qual foi o proceso de desenvolvemento e de produción do proxecto, porque eu creo que nesas fases vades ver moi ben a importancia da memoria, non? E a importancia, eu cheguei, estou no medio dunha mudanza e non puden asistir a todas as xornadas, cheguei ao final da última da mañán, se falaba da importancia, non?, de recoller a memoria, os arquivos, non?, de que estén localizables e accesibles, non? Entón, este documental é un bon exemplo como que ese material exista, este localizable e sexa accesible, fai posibles proxectos como este, non? Entón, vamos ir desvelando cual foi o mecanismo para xuntar a información, como accedimos a ela, e tamén hai algunha que coñecemos que existe, pero que non podemos acceder a ela, e veremos os motivos, non? Bueno, vou falar un pouco de Tomás, non? Tomás Fábregas naceu na Coruña no ano 58 e morreu en California no ano 94, morreu de sida, non? El pasa unha infancia na Coruña, non? Posteriormente vaise estudiar estudia en Santiago, depois posteriormente pasa vía Londres, acaba en Nova York e finalmente acaba en San Francisco, vivindo en San Francisco, que é onde prácticamente, xa enfermo de VIH, donde prácticamente desenvolve todo o seu activismo, non? El mantuvo sempre toda a súa vida unha conexión moi importante con Galicia e cos seus amigos da xuventude, non?, do instituto. Aí o vemos con Felipe, ca súa nai, con Puri, non?, dous grandes amigos, non?, eu falei cos dous, non?, e ao longo de toda a súa trayectoria mantivo, non?, unha correspondencia con eles
mandaba cartas kilométricas que escribía ao longo de varios días, donde iba relatando, non, toda a súa loita e tamén toda a súa enfermedade, non? Era moi curioso porque os amigos non eran conscientes da repercusión que estaba tendo Tomás en Estados Unidos, non? É dicir, eles coñecían a Tomás, non? Coñecían o seu amigo Tomás, pero cando viña aquí, Tomás tiña unha personalidade moi forte, era unha persona moi inquieta e era un provocador, non? Era unha persoa que ante cualquier discriminación ou cualquier injusticia se rebelaba, non? Se rebotaba. Os seus amigos decían que era terrible ir con él porque te expoñías, non, a que se vía cualquier injustiza por parte de alguén, podías pasarte 3 horas nunha discusión absurda solo porque a Tomás lle parecía que aquilo que estaba presenciando non o podía deixar correr, non? E entón sabían da súa personalidade, pero non sabían da importancia que tiña en San Francisco, que veremos máis adiante, non? Entón, chegado un momento, non, cando se enteran do que fai Tomás, quedaron sorprendidos, non? Sorprendidos sobre todo porque non da súa capacidade, que sabían as capacidades que tiñan, pero sí que chegara onde chegou, non? De feito, hoxe en día, Tomás é unha persoa, non, moi recoñecida en San Francisco, non, en Estados Unidos, e é prácticamente un descoñecido aquí en España, incluso na Coruña, non? No ano 2011, creo recordar, o Pleno da Coruña, non, acordou dedicarlle unha rúa, non? Pero sigue sendo, incluso dentro do activismo, unha persona bastante descoñecida, non? Solo persoas moi militantes, non, no campo do VIH e do SIDA, pois oíron falar del e o siguen, non? Tomás está enterrado na Catedral de San Juan el Divino, no Columbario, en Nova York, non? E, bueno, ese a súa nai nunha visita que fixo ali, non? Bueno, este é un pouco o recorrido, non? Vou agora ir falando un pouco das fases do proxecto, ampliando a labor de Tomás e tamén falando pois, da importancia deste arquivo e desta documentación, non? Bueno, a orixe do proxecto, eu non oíra nunca falar de Tomás Fábregas, non? É dicir, a primeira vez que oigo falar de Tomás Fábregas é a través dun amigo, de Alejandro Vázquez, que naquel momento, bueno, e sigue dirixindo unha agencia de publicidade. Alejandro e eu coincidíramos traballando xuntos, nos fixemos amigos e despois deixamos de traballar xuntos e sempre estábamos buscando un proxecto para vernos, non? É dicir, a vida a veces te leva, non? A cada un por o seu sitio, pero sempre buscas, bueno, a ver se facemos algo xuntos para poder atoparnos. E un día Alejandro me dixo, che vou propoñer a idea para un documental dun compañeiro de instituto, non? E me conta pois, un pouco o que el sabía de Tomás Fábregas, que fora compañero seu do instituto. Claro, cando me conta me parece algo interesante, non? E naquel momento o que me move realmente é facer algo co meu amigo, non? É dicir, é facer algo con Alejandro e ter ese proxecto común. Entón, a partir de aí, empezamos a fase de documentación, buscar información, preguntar, e claro, nese momento eu xa vexo que a figura de Tomás é unha figura moi interesante, moi potente e moi descoñecida, non? Que me parecía que era algo que había que cambiar, non? Entón, aí decidimos pois, que hai que afrontar a idea de facer un documental. Eu nese momento non pensaba ni en dirixilo ni en nada. Eu facía labores para outra empresa de dirección de desenvolvemento, non? E contratamos a unha persoa para que fixera o guión e posiblemente dirixilo, non? O sea, naquel momento non estaba claro, non? Quen iba a facer quen. Entón, unha das cousas que fixemos foi entrevistar pois, a varios dos seus amigos que estaban aquí en Coruña, non? E vemos a Felipe, a Victoria, a Cándido, bueno, perdoade porque se me vai agora o nome, o sea, estou cansadísimo de saber os nomes e se me van agora os nomes por lapsus, vamos. Pero eu decía antes, na comida, non, que Tomás, non, eu lle envidio moitas cousas, non, e lle envidio sobre todo os amigos que ten, non, Teresa, perdón, era o nome que non me salía, porque os seus amigos se siguen reunindo, non, unha vez ao ano, cando ven os que viven en Nova York, ven a España, se siguen reunindo, pasan uns días xuntos e notas a presencia de Tomás dun xeito increíble, non? Varios dos seus amigos, os seus fillos levan o nome de Tomás, non? E é, bueno, vos podo decir que é unha cousa increíble. Casi todos os amigos que vedes aí nesa fotografía estuveron con él poucos días antes de que falecera en Oakland, en Estados Unidos, non?
Entón, empezamos a documentación, digamos, entrevistando os seus amigos aquí en Coruña, tiñan cartas, tiñan fotografías, entrevistamos tamén a algún activista que había coñecido e empezamos, bueno, así a liña. Pronto nos demos conta, non, de que a parte máis interesante de Tomás non era a que se había desenvolto en España, sino a que se había desenvolto sobre todo en San Francisco, non? E vimos que había unha necesidade clarísima de ir buscar información a San Francisco. Entón conseguimos algo de financiación e fomos a San Francisco, non? E estou nunha foto con Jorge Gil, que era a persoa que fixo a primeira versión do guión, non? Foi o guionista que naquel momento se contratou para facer o guión. Fomos a San Francisco sen moitos contactos, non? Tiñamos algún contacto, intentamos xestionar algo, pero nos resultou extremadamente complicado, non? O ir con reunións cerradas desde aquí, non? Tanto foi así que tiñamos os billetes e nos fomos sin ninguna reunión pechada. É certo que ás 24 horas de chegar a San Francisco tiñamos a xenda xa completa, non? Porque unha vez que conseguimos un teléfono, aquelo foi vamos, a toda velocidade. Bueno, cando estuvemos en San Francisco, o que plantexamos é, aparte de entrevistar as persoas e tal, visitar lugares representativos, non? Para o colectivo, non? Fomos, por suposto, ao barrio de Castro, non? Hoxe, bueno, donde Harvey Milk, non? Era o mellor, non? Donde hoxe é casi hai unha potencia turística económica moi importante, non? É dicir, casi todas as rúas están hai ventas de souvenir, de camisetas, hai 1000 ONGs, 1000 asociacións, non? Que loitan polos dereitos dos colectivos e de outras causas, non? E hai unha moitísima información na rúa, non? Aquí, por exemplo, unha persoa, unha guía, estamos filmando unha guía que fai un relato, non, da vida de Harvey Milk, que ali nunha plaza, non? É increíble como os anglosaxóns, non, ten esta capacidade de poñer en valor, non, as figuras e demais, non? Falo moito de Harvey Milk porque nunha primeira versión do guión había un interés por parte do guionista naquel momento de facer un paralelismo, non, entre Harvey Milk e Tomás Fábregas, non? Na versión que eu filmei non aparece Harvey Milk, vamos, era unha cosa. Bueno, cando estábamos en Castro, nos fomos na última semana de setembro e coincidiu que era a festa de Folsom, non? Do orgullo do cuero, non? E nos sorprendeu bueno, a festividade que había, non? Empezamos a ver xente vestida de coiro pola calle, non? Desnudos, e preguntamos e nos dixeron que era Folsom, non? Folsom é unha rúa, unha cousa parecida en Coruña como a Grela, non? Donde sellan as partes e se fai el colectivo, pero unha das cousas que nos fascinou, non? É que había moitísimos postos de información, non? Pedindo donacións para a loita contra o VIH e mogollón de activismo, non? O sea, había un activismo presente nas rúas, pero nun entorno festivo, pero clarísima reivindicación, sobre todo, e tamén a búsqueda de fondos, non? Bueno, aí está Jorge con a Puxen, porque nos pasou nesta búsqueda, non, de información, fomos unha anécdota, non, do que ten que ver a accesibilidade, fomos, como Jorge estaba con esa idea do paralelismo con Harvey Milk, fomos ao Concello, a Casa do Concello, e queríamos filmar a estatua, non? Entón, eu non falo nada de inglés, non? Nada. Cando digo nada, é -2, non? Entón, levamos unha persona que falaba inglés, levamos cunha cámara, que estaban os guardias de seguridade, queríamos pedir permiso para ver como facíamos para gravar, e, bueno, había un caos, nadie se atrevía, e eu me collín a cámara, me puxen o ombro e entrei, non? E como tardaban en salir, o resto do equipo entrou detrás, e eu estaba por ali filmando, preguntaron onde estaba o busto, eu seguín filmando, e acabei meténdome por error na oficina do mayor, do alcalde, non? Que sin que ninguén me parara, sin nada, algo impensable solo no Concello da Coruña, non? Entonces, digo por o que ten que ver tamén coa accesibilidade, non? A información e as filmacións e demais, non? Entón, bueno, é unha anécdota, pero a deixei aí, non? Tamén estuvemos no Memorial Grove, non? Sí, efectivamente. É un sitio... Eu non son moito de lágrima fácil, non? Pero Fito decía, non, que lín moitísimos libros, non?
testemunhas de persoas, non foi durante un ano, foi durante máis tempo, e algúns foron moi emocionantes e me fixeron chorar, non? Por os testemunhos que me deu. Cando fomos ao Ace Memorial Grove, era terrible. Veías a persoas, a homes, non? Con ramos de flores, con candeas, non? A veces dous homes abrazados diante dunha lápida, non? Unha cousa terrible, non? O monumento este, por chamarlle de algún xeito, non? É a sensación de opresión que nos produxo, non? Foi increíble, non? O silencio, non? Os nomes no suelo, non? De repente había unha lápida, bueno, era unha sensación de todo isto. Estábamos sobre todo na búsqueda non tanto de información tamén, sino como de imaxes, non? Que nos puderan servir, non? Bueno, inmediatamente xa, non, o segundo día contactamos ca San Francisco AIDS Foundation, non? E aí xa entrevistamos a Pat Down, Tomás Fábregas había colaborado, non, ca San Francisco AIDS Foundation, e aí había, bueno, pues algunha información. A San Francisco AIDS Foundation non ten arquivos, non? É dicir, non guarda arquivos, pero sí que é certo que podemos entrevistar a varias persoas que tiñan información e que habían traballado con Tomás, non? Delas, bueno, Pat Down en concreto, non? Despois fomos a Historical LGBT Society, non? Donde se recollen moitos arquivos, non? Do movimento LGTBI en Estados Unidos, en San Francisco. Unha vez faleceu Tomás Fábregas, a súa parella Jeffrey Brooks donou 6 caixas, non? De material de arquivo que están aí depositadas, non? E que nos pudemos comprobar, non? Facía tempo que non entraba na página web da Historical Society, e desde o ano pasado ten unha serie de recursos en liña que son fantásticos, non? Desde testemunhas de persoas ademais, me parece un exemplo, non? Do que é conservar a memoria e conservar información para futuros proxectos increíbles. Por o que sei, só existe algo parecido en Berlín e creo que nos Países Baixos, non? Non coñezo que existan outras referencias, non? Aí estamos con Gerard Koskovich, que é o encargado das exposicións, que había colaborado, non? Tamén con Tomás, e, bueno, hai moitísima información, non? Está todo perfectamente catalogado e, bueno, unha cousa fantástica, non? Estas son Pat e Kay, dúas amigas de Tomás, non? Que tamén pudemos entrevistar en Oakland. Unha era psicóloga e outra era médica, e aunque non era médica de Tomás, sí que, bueno, visitaban moito na súa casa, eran compañeiras de Jeff, de súa parella, e, bueno, acompañaron bastante nos últimos tempos, non? Tamén nos falaron de como eran, son dúas activistas, non? E nos falaron de como era aquel momento, a principios dos 90, non? O VIH en Estados Unidos, non? Pat e Kay depois voltaron un ano despois de haber estado nos en San Francisco con elas, nos viñeron con unhas amigas a facer unha ruta por Europa e viñeron a Coruña, non? A saudarnos e a coñecer a cidade de Tomás, non? Unha cousa. Bueno, a partir de aí, con esa información, digamos que a información obtida en San Francisco se escribe un guión, non? É dicir, Jorge escribe un guión e, en principio, é a punto de partida para empezar a producir o documental, non? O problema é que estábamos no medio dunha crisis, non? A empresa que iba a facer o proxecto pois non tuvo continuidade, non? Entón quedou un guión, digamos, aí aparcado, con os contactos e demais, sin ningún tipo de continuidade, non? Entón, bueno, eu polo camiño, non? Me fun interiorizando moito o proxecto. Naquel momento o único que facía era dirixir o desenvolvemento e aspiraba a producir o proxecto, pero nada máis. Pero polo camiño, non? E o contacto coas persoas e con esta información era como que non podía deixar pasar ese proxecto sin facelo, non? Non podía deixar que quedara un guión metido nun queixón e nada máis. Entón decidín apostar por o proxecto, merquei os dereitos do guión. O que pasa que refixen completamente o guión, non me gustaba ese paralelismo con Harvey Milk, para mí non tiña nada que ver, me interesaban outras cousas, e me interesaba sobre todo, había un aspecto, e é que un dos amigos de Tomás, os amigos son moi celosos
da imaxe de Tomás, non? Moi celosos na idea de a ver que queredes facer, non? Porque decía, mira, Tomás era un provocador, pero non é un espectáculo, non? Tamén era unha persoa sobria, non? Entón, a mí me dixeron unha frase que me deixou moi marcado e é, a ver que documental faz, non? Era como desafío, non? E eu entón empecé a pensar e digo, bueno, e que documental teño que facer, non? E bueno, me xurdiu unha resposta, non? E é, bueno, debería facer non o documental que lle guste aos amigos, porque me dá un pouco igual, ten que ser un documental que interese, que lle guste ao público, pero sobre todo creo que estaría ben facer un documental que lle gustara a Tomás, non? E que documental lle gustaría a Tomás? Pois a resposta era un documental que continuara coa loita, non? Coa loita en favor dos dereitos das persoas con VIH, que é unha loita todavía incompleta, non? Entón decidín apostar por un documental que continuara esa loita, non? Bueno, fomos a Nova York, fai o ano pasado, no 2020, en febreiro de 2020, e ali, bueno, o primeiro que fixemos foi ir a Catedral de San Juan el Divino para filmar o columbario, non? Onde estaba Tomás, e tamén, bueno, por unha visita, non? Para min era importante, non? O estar ali. Fomos tamén, habíamos contactado coa biblioteca de Nova York, coa biblioteca pública, moitas das asociacións que naquel momento estaban activas nos anos 90 desapareceron, o sea, ACTAP sigue funcionando, pero está prácticamente sin actividade, non? O sea, o ACTAP o que loitaba era por que houbera un tratamento médico, non? Para infección, para enfermedade, e unha vez que o hai, deixou como de ter tanta relevancia. Falamos de todas formas con xente da ACTAP, pero vimos que moitas asociacións derivaran os seus fondos a través da biblioteca pública, non? E nós queríamos ver, o sea, o problema é que son fondos, están en VHS moitas cousas, non están digitalizados e tes que ir físicamente para ver o material, para ver se te interesa. Entón nos pasamos 3 días na biblioteca de Nova York vendo materiais, non? Materiais que nos interesaban, materiais que nos houbera gustado ter no documental, pero materiais que non está claro quen ten os dereitos, non? Entón, está maravilloso, que está ali todo, ten o material, pero é un material que non podemos usar porque non sabemos a quen lle temos que pedir os dereitos, non? Entón, bueno, foi foi desolador, non? Despois do esforzo, aí están as miñas notas, non? Cos visionados dos vídeos, non poder, o sea, é que non estaba nada claro, non? E, claro, non nos podemos arriscar a usar un material do que non temos os dereitos, non? Veremos máis adiante materiais, non? Que sí que sabemos onde están os dereitos, pero que non se poden utilizar por outras cousas, non? Aí tamén entrevistamos a César Carrasco. César Carrasco é un activista de ACTAP, non? É un chileno que chegou a principios dos anos, a finais dos 80, huindo da Chile de Pinochet a Nova York, non? Ahora traballa de psicoterapeuta, de traballador social. Conoceu a Tomás nada máis chegar a Nova York e, bueno, César ten aparecido en multitud de documentais sobre o VIH, non? E sobre o movimento LGTBI e, bueno, ten un discurso clarísimo, non? De como foi a epidemia, non? E da evolución, non? E conseguimos entrevistar a unha persona que levábamos 10 anos detrás del e que habíamos falado cando estábamos en San Francisco por teléfono con él, pero que perdéramos o contacto, que é Jeffrey Brooks, non? Que é o home que está aí ca camisa morada, non? Jeffrey foi a parella de Tomás, non? Foi a persoa, non? Que o acompañou no último momento, foi a persoa que entregou as caixas a LGTBI Historical Society e é unha persoa que traballou no activismo hasta fai ben pouco, non? El se xubilou recientemente por estrés postraumático, non? El se dedicou, despois da morte de Tomás, rematou os seus estudos de Dereito e se dedicou a traballar no apoio, non? De problemas xente de inmigración, temas LGTBI VIH, con colectivos, non? Nos dixo, eso estamos na súa casa en Albany, nos dixo que deixou de contar os amigos que habían fallecido a chegar ao 3000, non? E, bueno, unha persoa moi tocada, non?
E claro, é unha cousa, bueno, César tamén nos decía, non, que naquel momento se reunían os venres, non, as asociacións, e a veces elexían a 3 presidentes, e había veces que o venre seguinte non quedaba ningún dos presidentes, non? O sea, decir, estamos falando de finais dos 80, principios dos 90, unha época, bueno, terrible, non? Bueno, Jeffrey nos deu o sea, decía que levaban moito tempo intentando contactar con él, pero non, bueno, se había cambiado de casa, se había cambiado de vida, o teléfono conservaba, pero o correo electrónico non, entón non tiñamos forma, non? A que está aí é Teresa, é a amiga de Tomás, que vedes máis nova na outra foto, non? Que nos acompañou, ela vive en Nova York e nos acompañou a ver a Jeffrey, non? Entonces mandábamos correos que nos viñan de volta, non había forma de contactar, mandamos algún WhatsApp e non tiñamos resposta, entonces chamamos algunha vez, pero o teléfono non funcionaba, entonces era unha desolador. E cando estábamos ali, pois nos dicen que claro, que en Estados Unidos que o WhatsApp non o usan, que o que usan é o SMS, non? Entón lle mandamos un SMS explicándolle quen era eu e que estaban facendo, e nos respondeu inmediatamente, e vamos, de feito, o día seguinte se veu montamos unha comida na casa de Teresa e viñeron César Carrasco, o activista que se coñecía, non? E el, non? E, bueno, a partir de aí todo fantástico, non? Pero hai veces tamén que o acceso á información é como, bueno, non sei, aquí en España parece, non? Que WhatsApp é algo que todos usamos, bueno, pois aí non. Jeffrey, aparte de unha entrevista maravillosa, non, da súa experiencia que nos contou, bueno, aí tedes tamén unha das cousas que fixemos foi dedicamos un kill, non, a Asociación de Names Project, sabes, ten o proxecto Kill, que é dedicar un kill dos activistas, non? Cando estivemos en San Francisco vimos varios exemplos, non? E unha das cousas que lle propuxemos, non? E en colaboración con Alas, dedicarlle un kill a Tomás, non? Os kilt están considerados a obra de arte colectiva máis grande do mundo, non? Porque eu creo que desde o ano 99, se non lembro, non se poden poñer todos xuntos, porque ocupan miles e miles de metros cuadrados, non? Entón, agora se expõen de 8 en 8, non? Entonces, a Fundación ten unha medida estándar para que fagas un determinado, non? Nos fixemos un aquí cos colectivos, o levamos a Albany, que curiosamente o sitio onde vive Jeff Brooks é o lugar de Nova York onde reciben os kills, non? Donde se conservan, e o entregamos a Eli, non? Que formará parte non existía ningún e bueno, e agora hai un dedicado a él. Bueno, cando chegamos, vos decía que Jeff veu a Nova York a saludarnos e nos invitou a ir ao cabo de 2 días á súa casa, non? Cando chegamos á súa casa, a sorpresa foi que tiña no seu comedor todo unha serie de caixas e de materiais esparcidos, non? Para que o víramos, non? Entón, bueno, eu pensei que co material o había donado todo, non? A Historical Society, pero el se había quedado con moito material, desde camisetas a información. E entonces, bueno, o sea, nos deixou el no comedor, nos dixo que iba a facer a comida e nos deixou que víramos todos. Entonces aí encontramos, pues bueno, desde a declaración do Día de Tomás Fábregas en San Francisco o 25 de xullo de 1992, non? É dicir, o alcalde de San Francisco dedica ese día á memoria de Tomás Fábregas, non? Encontramos o carné da Universidade de California, non? Donde estudiou un máster en Administración de Empresas, non? Cando entrou no activismo, Tomás se deu conta que en Estados Unidos as cousas funcionaban dunha determinada forma e que sin certo poderío económico eran incapaces de facer nada. Entón decidiu estudiar un máster para meterse no sistema e cambiar o sistema desde dentro, non? Porque se deu conta que como hispano, non? E desde fora non iba a poder lograr nada, non? Encontramos libretas privadas, non? Donde hai moitísima información, non? Textos manuscritos, preparando as reunións, non? Tomás era unha das persoas, non? Que iba a reunións profundamente preparado, non? Coñecín vía mail, non? Vía Facebook me escribiu un activista de Gran Canaria, Tepedino, que non sei se Jordi le sonará. Bueno, me escribiu, non? E un activista, non?
me dixo que había coñecido a Tomás, non? En San Francisco, a principios dos anos 90, non? Tomás morreu, faleceu no 94, e me decía, dice, mira, Tomás, cando ibas a unha reunión non te fijabas en Tomás, non? Porque había alguén pegado a unha esquina que non hablaba nada, pero claro, cando empezaba a falar, non podías deixar de escoitalo, porque se levaba todas as preguntas, todas as respostas perfectamente traballadas. Dice, houve un momento que íbamos a falar cos médicos do Centro de Control de Enfermedades Infecciosas de Atlanta e demás, e decidimos estudiar un pouco bioquímica. E que Tomás se comprou todos os tomos de información sobre bioquímica, pero é que se comprou todos os tomos legales e non só os comprou, sino que os leu. Entón, Tomás iba cunha capacidade, non, de información e tal, increíble, non? É dicir, o grado de activismo, non? O reivindico moito porque hai nomes, non, moi coñecidos do activismo que non quero mencionar, non? Pero que están en moitos documentales e moitas películas, que por vir do mundo do espectáculo, non, tuveron moito máis relombre, e eu nas segundas filas, digamos, había xente que facía realmente o traballo, non? E que, bueno, impactaron de algún xeito, non? Esta foto é unha foto de Tomás Fábregas con Elizabeth Taylor no Congreso Internacional de Ámsterdam no ano 1992. Esta foto ten moito simbolismo, non? Porque nese momento había unha lei en Estados Unidos que prohibía ás persoas con VIH entrar, non? En Estados Unidos, os inmigrantes. Entón, Tomás Fábregas deu unha rolda de prensa e dixo, señor Bush, soy español, tengo VIH, llego tal día al aeropuerto de San Francisco, soy inmigrante, deténganme, non? Entón, el chegou ali e, bueno, no aeroporto estaba esperando o alcalde, activistas e demais, e obviamente non o detuveron, non? Pero foi un gran desafío que deu, digamos, esta foto deu a volta ao mundo, non? Bueno, esta foto, que nos encantaría estar no documental, non pode estar porque temos localizada a fonde, que é a Fundación Elizabeth Taylor, pero os precios que piden, non, para usar calquer tipo de material son totalmente prohibitivos, non? É dicir, tamén atopamos, non, dentro de determinadas fundacións, non, moitas con gran renombre, que ao final, loitan por unha causa, pero que están a competir, non, por fondos tamén, non? Depois é moi gracioso que dan $15,000 para non sei que asociación e tal, pero claro, aquí para, o sea, non sei, quero dicir que un documental que ao final, non, queres poñer en valor unha figura e contribuir á mesma loita, non, e que de alguna forma poderían vincularse, o sea, non hai ninguna forma, ou pagas as tasas ou non podes usar unha foto onde sale Tomás Fábregas, non, que en fin, non, teremos esta imaxe, pero non é así, non. E, bueno, vos vou a decir un pouco cuáles foron, non, as fontes de documentación, tamén para abrir un poquinho de debate, non. O primeiro foi a familia, non, foi as primeiras persoas que contactamos tamén aquí. É moi curioso porque lle pedíamos de Tomás non hai moitas imaxes, non hai moitas fotografías, nin hai moitos vídeos, e hai un motivo que nos explica tanto a familia como os seus amigos, e é que Tomás era quen facía os fotos e quen facía os vídeos. Entonces, claro, sempre estaba detrás da cámara, non? Pero a familia se extrañaba de non ter máis fotos de Tomás, non? E iso desvelamos cando fomos ano pasado a Nova York, porque Jeff nos deu unha carpeta de fotos para a familia. Dice, isto se lo trajo Tomás, che pido por favor que yo des a familia. Entonces, que pasaba? Que todas as fotos familiares as había levado Tomás, non? E estaban en el. Entón, bueno, fixen de correa de transmisión para que volveran a familia, non? E gracias a eso, pues, temos algunha imaxe, non? Os activistas, non? Tanto en España como en Estados Unidos, a parte de información, tamén nos pasaron bastantes documentos, non? Evidentemente a prensa sempre é unha fonte de documentación, a GLBT Historical Society, fundamental, é dicir, quero dicir que é unha asociación que maravillosa, é dicir, nos costou moito contactar desde aquí, cerrar unha reunión e bueno, foi complicado, pero unha vez ali, a verdade é que nos facilitaron todo, nos permitiron acceso a todo, e é unha maravilla saber que nun edificio está a historia dun movimento, non toda, evidentemente, non naide ten todos os datos da historia, pero gran parte, non? E perfectamente clasificado e accesible. Insisto, o último ano fixeron unha labor por digitalizar os contidos que é unha maravilla, non?
Estuvemos tamén na San Francisco Ace Foundation, e aí tiñan moi poca información, pero sí que nos permitiron contactar, non? Con xente que había traballado con él, Pat Down en concreto, buenos amigos en España e San Francisco. Aquí xa vos digo, os amigos gardan moitísimas cartas, eran cartas kilométricas, non? Moitos documentación, recortes de prensa, e en San Francisco, bueno, tamén, e sobre todo en Nova York, Jeff Brooks, non? Que a verdade é que foi dunha xenerosidade increíble, cun tema moi doloroso para él, non? Porque, bueno, él deixou o seu traballo e cambiou de vida para querer cerrar, digamos, unha etapa, non? Jeff, bueno, estamos eternamente agradecidos, non? Despois, digamos, poño arriba, non, unha selección, poño abaixo a Biblioteca Pública de Nova York, hai moito material, pero que non podemos rastrear, digo tamén, por se hai alguén que este recopilando material e tal, por favor, tede en conta o tema dos dereitos, non, de saber quen ten os dereitos ou a quen hai que pedilos, non, porque non se li, é dicir, había material, pero non nos sabían decir a quen nos tiña que autorizar a usar ese material. Entón, es que foron 3 días de, vamos, que estaríamos mellor visitando un museo de ciencias naturales, non? Porque vimos revoltas, vídeos de ataque, de activismo, pero que os coñecíamos de velos en YouTube, non? É dicir, pero que non os podes usar, non? César Carrasco de ACTAP, vale, nos pasou, non tiña moita documentación, pero sí que coñeceu a Tomás, chegaron xuntos a Nova York, cunha diferencia de meses, se fixeron amigos, non? E é unha persoa moi interesante porque seguiu no activismo, el seguiu en ACTAP. Naquel momento as asociacións xurdían, é dicir, se enfadaban, se volvían a xuntar, o sea, quero dicir que era unha cousa superdinámica, non? Dun ano para outro cambiaba o mapa das asociacións completamente, non? E a xente, Tomás estaba en 4 ou 5 asociacións ao mesmo tempo, bueno, era unha cousa moi dinámica, non? A Elizabeth Taylor Ace Foundation, é dicir, que non imposible chegar a calquer tipo de acordo para a cesión de dereitos, para mercarlos ou para demais. Outra asociación de Names Project, de Memorial Kills, non? Que ten esa acumulación de kills, non? En memoria da xente que faleceu. Sabedes, non sei se, bueno, vou explicar un pouco por se non sabedes, non? O que é a historia do kill. Bueno, os kill é un tema da tradición dos pioneiros en Estados Unidos, non? Que facían estas mantas, estes edretores de retales, non? De telas, non? É un kill en orixe. Entón, cando empezaron a falecer, non? A xente por sida en Estados Unidos, os amigos se xuntaban e cosían, non? Un kill destes, un edredón destes, pois emotivo, non? Pois con prendas de roupa que tiñan relación con eles, con pintadas, con historias, é dicir, con lemas, e se foron creando, non? Verdadeiras obras de arte, non? E verdadeiras, o sea, unha mostra, digamos, de arte colectivo, non? E funerario, en certa medida, porque era para xente falecida moi importante, non? Hai toda unha organización mundial, non? En Estados Unidos, xa vos digo, leva moitísimo tempo sin poderse poñer todos xuntos porque, o sea, é unha obra inmensa, non? E agora se colocan de 8 en 8, de forma que ahora mesmo xa hai como unhas normas, se queres facer un kill para alguén, os teis que facer seguindo uns criterios, que son uns criterios de tamaño, non de contido. Tú podes, o sea, podes meter dentro o que queiras o contido, non? Pero é un tema de tamaño para poder unilos, non? E nos fixemos unha consulta, non había ningún dedicado a Tomás, entón falamos cos amigos se lles parecía ben e decidimos, pois, con Alas, con o colectivo, dedicarlle facer un, non? E aproveitando o noso viaxe a Estados Unidos, entregalo ali, non? Que foi a foto que vistes, non? As canles de televisión tamén foron outra búsqueda, non? Moitas destas noticias ou moitas destas imaxes eran canles moi locales, non? Que depois foron absorbidas por outras, o sea, ahora de repente algo que facía unha televisión local en California ou a mesma Universidade de California, os dereitos os ten a NBC, non? O ABC, co cal é imposible tamén negociar, non? E moitas veces non sabes onde están os dereitos, non? Co cal chegas a un determinado material, pero que non te podes arriscar a usalo porque non tes claro cuáles son os dereitos, non? E bueno, un documental que temos primeiro, non? Somos respetuosos, non? Coa propiedade intelectual, evidentemente, porque vivimos en parte deso e non vamos a usar un material do que non teñamos os dereitos, pero que en moitos casos
incluso cousas que sabes que non son dereito non te podes arriscar porque faz unha proyección ou en algún momento se ven e, bueno, as demandas poden ser terribles en Estados Unidos, non? E aquí en España seguramente non pasaría nada, quitarías as imaxes, pero non nos podemos arriscar, non? E estas foron un pouco as fontes, non? Por eso eu quería unir, non, co que se falou a mañán, a importancia de manter, non, esa documentación, esa información accesible, ben documentada, por favor, ca cadea de dereitos para saber a quen hai que pedir autorizacións, non? E eu, por a mañán, cheguei ao final, non quero meterme, aparte non quero meterme en camisas que non me pertenecen, non? Pero se falou que as administracións deberían ter estes centros, non? O sea, na miña experiencia, a administración ten que apoiar as iniciativas, pero isto debe estar en máis dos activistas, non? Un traballo que estamos facendo agora é un análisis das campañas publicitarias de VIH-Sida, non? Que levamos xa 2 anos traballando, revisamos máis de 3.500 campañas desde o ano 83 hasta o 2019, non? E hai unha diferencia brutal das campañas que fai a administración e as campañas que fai o activista. Entón, eu creo que a administración ten a súa labor, pero que apoie, non? Pero isto eu creo que debería estar en mans dos activistas que son realmente quen saben falar, non? Os colectivos, e son quen poden chegar e quen poden poñer en valor, non? Non quero nin pensar se o cae na LGBT Historical Society de San Francisco se caíra nos mans dunha administración aquí. O sea, non o quero nin pensar, non? Bueno, nada, era un pequeno inciso. Claro, é que, o sea, hai unha cousa, é dicir, un que defende o público, non? E as administracións públicas, pero é certo que cando falamos temos cunha certa singularidade, non? E cun cero coñecemento, eu creo que ao final é o activismo que o ten que defender. Bueno, vou a poñervos, solo porque non me quero pasar do tempo, vou a poñermos algúns vídeos, non? Para que vexades. Bueno, un é, vos decía que de Fábregas non había casi imaxes, non? Rescatamos todo isto de VHS, un vídeo dunha festa de cumpleanos de Felipe, do fillo de Felipe, dun amigo de Fábregas, non? Solo para que, bueno, o vistes en foto para que o podades ver en imaxe, non? Bueno, sí, a festa de fin de curso creo que non fai falta. Perdón. Bueno. Aí está. Cuando se produce esta festa, Tomás estaba enfermo xa. Naquel momento non se sabía como se contagiaba, como se infectaba, e hubo un momento que estaban comendo, entón o neno do cumpleanos foi coller o vaso de Tomás para beber agua, non? E Tomás saliu, o sea, se lanzou literalmente, tanto é que o coller o vaso se rompeu, non? O neno chorando, o sea, pero imaginade o sea, eu non quero pensar, non, o drama, non, de estar, non, e non saber, sabes, porque non tiñan claro, non tiñan claro como se podían contagiar, non. Isto Felipe, que é o pai, cada vez que mo conta chora, non, porque, bueno, o sea, se ríe, pero bueno. Puri, Felipe, muller de Felipe que faleceu. Tomás está aquí. Espera, me equivoqué de vídeo. O sea, só temos 2 vídeos nos que aparece Tomás, non? E este é un deles, non? E é unha festa de cumpleanos que parece que non
É dicir, son unhas imaxes mal gravadas, de baixa calidade, que digitalizamos dunha cinta VHS que tuvemos que desmontar porque xa non funcionaba, que pensamos que non se iba a poder ver, pero claro, é a única forma de velo en movimento, non? De ter unhas imaxes de Tomás, non? Puri, unha amiga, e lle se está botando unha bronca porque van a facer un viaxe a Cuba, non? E lle parece que ir de turismo a Cuba non lle parece nada ben, non? Bueno, e despois a outra imaxe, pois dicía que non podemos usar esa fotografía de Tomás e Liz Taylor, pero sí que podemos utilizar esta. Teño que decir que esa camiseta que leva Tomás a teño eu, me regalou Jeff, non? Estou esperando poñela para na estrela do documental. Me queda máis estreita, pero... Bueno, estas imaxes que as ten a Fundación Elizabeth Taylor, mellor gravadas e tal, non podemos acceder elas, pero estas imaxes as trouxemos de Nova York, non? Tiña Jeff, tiña un VHS, non? E nos lo deu, e o mesmo que o de Felipe, era un VHS, bueno, aquel ademais, o de Felipe por lo menos estaba en PAL, aquel estaba en sistema NTSC, e houve que desmontar a cinta, porque, o sea, leva unha porrada de anos, pois desde o ano 92, seguramente sin reproducirse, almacenada en malas condicións e demais, non? E conseguimos, bueno, digitalizala, e pasamos a imaxe, e polo menos temos esas imaxes, non? Digo, se falaba antes, non? Que había moito material nas casas, non? E é fundamental o rescatar, non? Todo ese material, telo digitalizado, telo accesible, telo ca cadea de valor, coa cadea de propiedade, non? Para poder usalo, non? Nos, se non fora por estas dúas cintas VHS, é que non teríamos película de Tomás, non? E bueno, é así, non? É dicir, non hai outro xeito. Entón, por favor, conservade os materiais que teñades, por favor, facedes accesibles, non? E difundámolos, non? E, bueno, nada máis. Se queredes alguna pregunta ou algo, pois encantado de... Sí. Sí. Vale, si, chegacho ao final. Notouse. Unha das cousas que quero aclarar é que todo o que se fai no Consello da Cultura Galega non se pode lucrar. É unha institución que non se pode lucrar con ningún tipo. Eu falo do Consello da Cultura Galega. Logo, é importante botar a vista atrás e ver todo o que se leva perdido do movimento LGTB e lo que, vale, sí, pues está na casa de alguén, pero non pode ser accesible, non pode ser atendido. O gallai aquí é ver algunha estrutura, como nos Estados Unidos, dos fondos lésbicos, dos fondos... Non é o caso. O chamamento que facía, sabendo que existe unha institución que pode garantir a súa mantenza e o seu acceso público e que non vai a cobrar un duro. Hai outro tipo de organización e sei que hai moitas institucións que mal usan a información, que te ponen unha serie de requisitos e demais. E todas as doazóns que se fan no Consello da Cultura Galega, cando se fai a doazón, todo o mundo se firma un convenio de cesión de dereitos hasta onde a xente queira. Non hai unha apropiación indebida. E me gustaría, sí, que no país houbera algunha institución e o gallá poidera haber xente activa que poidera mantelo. A historia me está dicindo que non. Eso é o que me din a historia deste país. E eso. E outra cousa moi importante, o Consello da Cultura Galega non depende de ningún partido político, non depende do partido político que este na Xunta. Este quen este na Xunta, o Consello ten a súa independencia para facer o que queira. Importante. Sí.
Colle por abaixo máis ben, porque si pos aí arriba. A ver, yo estoy totalmente de acuerdo, creo que es muy importante centralizar la información. También me gustaría reconocer el papel de activistas como por ejemplo Ana María Estallano y su pareja, que tienen un museo literalmente en su casa en el que recogen desde vestidos, fanzines, mil historias, porque realmente la gente tenía miedo a que si se moría, y sobre todo si se moría de SIDA, sus familias tirasen todo. Y hay gente que ha hecho museos en sus casas, que ha hecho... Entonces, claro, creo que esto también hay que reivindicarlo. Y luego me gustaría preguntarte, ya que tuviste que leer tantos libros sobre VIH, si hay alguna lectura que me recomendarías que tenga relación con tema de bisexualidad y VIH, si hai algo que leyeras que te resuene con eso. Sí, no, teño que decir que casi toda, o sea, eu me centrei bastante no colectivo gay. Porque, sí, non hai, e creo, o sea, non me soa de haber atopado moito, nada, o sea, moi pouco, non sinto. Non, eu quería quero dicir que sin dúda, quero dicir que a Laboa, é dicir, non é unha é dicir, non é contra nadie, non, pero sí que bueno, non sei, me parece que e despois eu non estou en contra de que se cobren por os dereitos, quero dicir que uns activistas que desarrollaron a súa labor, que traballaban de fotógrafos, que naquel momento non cobraban, non? Que gravaban vídeos e non cobraban ou cobraban mal, que cobren por eso, eu non estou a favor, quero dicir que non me parece mal, non? O que digo é, sabes, que unha fundación como Elizabeth Taylor me pida miles de dólares por un, sabes, eso é o que estou mal, o que estou en contra, porque ao final son unhas sobriñas de Elizabeth Taylor que se montan su vida en función del nombre de su tía, non? Eso é o que me cabrea, non? É dicir, que os activistas cobren por seu traballo me parece fundamental, porque é unha forma de facelo. Entonces, min, que este recopilado, non? Que haya unhos vídeos e que coste un determinado, o sea, verei se o podo pagar ou non, non? Quero dicir que me parece xusto, porque eu tamén o fago, non? E creo, ademais, que hai que pagalo, non? Porque naquel hai, o sea, Jeff, non? Ten unha colección de fotografías, non? Que valoramos se empregar ou non, e ten un autor, pois temos o contacto dos autores e nos ponemos de acordo se usamos ou non, non? Eu eso estou, vamos, totalmente a favor, non? Pero, o sea, o que me molesta cando non sei de quen, non? E tamén, sobre todo, cando eso, non? Cando hai grandes fundaciones, non? Que ao final muta marca, pero que me dices, non? O sea, ao final é un chiringuito, non? O sea, e me doe, non? Porque Elizabeth Taylor fixo unha labor, non? Impresionante, non? Pero que non era necesario. Bueno, non me quero estender. Quería falar tamén como unha fonte de documentación moi importante, non? Unha xente coa que colaboramos, non? E que nos axuda moito, que é SIDA Studi, non? A Asociación de Barcelona que se dedica, non? A memoria do VIH, non? E a educación sexual, e ten uns arquivos fantásticos, non? E uns materiais educativos, e tamén me parece modélico, non? O que fan, non? Sí, eu tamén, pois, un pouco aclarando, non, ao final da palestra, o que dixeches agora en base ás administracións, eu penso que o papel das administracións é fundamental, e o Consello da Cultura Galega é un exemplo, a hora de recoller todo este patrimonio e poñelo a disposición da xente, porque a memoria non é privada, non, a memoria é pública. Hoxe en día estamos tendo centros de documentación LGTBI, por exemplo, en Andalucía, creouse un, creo que se creou outro no País Valencià, non? Tamén a investigación, non? Que a investigación non pode ser unha cuestión activista, senón que é unha cuestión profesional, ten que ter o apoio das administracións, a miran de parte dos grupos que investigan a historia LGTB ao longo do planeta, son grupos ben sellados con universidades, con administracións públicas. Entón, eu penso que os activistas temos un papel moi grande dentro da transmisión de toda esa memoria e dentro da construcción, pero que as administracións teñen que ser a base de todo, non? Porque son as que ao final garanten que se democratice o coñecemento, non? Simplemente iso, sí, penso que se debería recompensar os activistas por o seu traballo, pero non penso que debería ser unha recompensa a nivel de cartos e de dereitos, non? Ou polo menos eu non vexo o mundo así. Penso que se debería recompensar construindo un sistema no que non fixera falta activismo, non?
Nada, simplemente quería decir. Sí. A verdade é que para min foi unha sorpresa chegar á figura de Tomás Fábregas que non coñecía, foi por unha reportaxe que che fixeron, penso que no Zigzag ou algo así. E no momento de velo, claro, a vontade xa de que queremos velo. Entón, comentas que se estrea a final deste ano en Nova York, non? Ou Estados Unidos? No, tiñamos que habelo estrenado no final do 2020 en Nova York. Pero nos chegamos con material filmado ali o 23 de febreiro e habida conta do material que obtivemos ali, decidimos completalo con unhas novas filmacións. E o 8 de marzo pasou o que pasou, entón nos... O sea, hai unha estimación máis ou menos de cando se vai vai poder ver por a finais deste ano, sí. A finais deste ano. Esperamos telo para finais deste ano. Ahora mesmo nos queda, facer unha nova edición e meter algún material que ten que ver coas campañas de VIH, con esta investigación que estamos a facer, que ten que ver con esa pregunta que me decía o amigo de Tomás, a ver que documental facedes, non? E entón nos parece, que vamos meter aí unha secuencia relacionada con isto. E o que nos falta por facer, Porque teño unha distribución así, esperamos que teña unha distribución así ampla e xenerosa polo país, que ás veces pasa que hai traballos que despois custa chegar a eles. Sí, sempre a distribución sempre máis, é dicir, nós estamos sempre encantados, non? O que pasa que, é dicir, falando da remuneración, claro, eu vivo desto, non? Entón, eu agora, é dicir, teño que meter non sei quantos meses de traballo e pagar toda unha postproducción, sabes, que o teño que rentabilizar, non? Entonces, claro, é dicir, podes, non sei, quero dicir que estás encantado, non? E vou a todos os foros, non? E o pois dun do pois, pero tamén necesitas, digamos, que haya unha estructura que o soporte, non? E que che permita un pouco rentabilizar esa inversión, non? A parte que é complicada e que ás veces é máis desagradecida dun traballo que se fai, non? Sí, sobre todo porque xeralmente chegamos ao final do proxecto agotados, non? Agotados anímicamente e económicamente, non? É dicir, hai proxectos que son unha sangría. Tomás Fábregas é un proxecto, digamos, o documental que claro, é un proxecto que tes pechado, de repente ves unha liña que che parece interesante e que, o sea, non está rematado agora porque eu tenho que facer outras cousas, non? Para financiar, non? E para poder sobrevivir, non? Pero claro, sempre esperas poder de algún xeito recuperarlo, non? E si, cando chegas á distribución, o sea, sempre chegamos moi cansados, non? É como que é un error, non? Porque hai que plantexar os proxectos xa coa distribución, non só temos medio plantexado, é dicir, cos colectivos e con asociacións seguramente non vamos a chegar non a unha distribución comercial, pero pensamos que a través desas accións o podemos chegar, non? De todas formas, Domingo, creo que este proyecto no es solamente un documental, ¿no? Que es luego sacar unas campañas educativas, sí, una página web donde la gente aporte ideas, ¿no? Y trabajar, seguir el trabajo que decía Tomás, ¿no? De seguir luchando, ¿no? Sí, nos alrededor do documental facemos unha serie de actividades, non? Que nos permite tamén cumplir mellor os obxectivos, non? É dicir, ao final o documental está ben, non? Pero se proxectamos o documental, a xente o ve e pode producir unha reflexión, pero se creamos unha unidade didáctica, se creamos unha serie de contenidos adicionais que a xente poda visualizar, pois nos parece moito máis interesante, non? E sempre o que buscamos tamén é que haxa unha proxección, pero que haxa unha proxección ligada a un taller ou unha charla, é dicir, a unha serie de actividades educativas, non? Ao rededor, non? ¿Alguna pregunta más? Sí, no, hablasteis de los amigos de Tomás, pero no sé cómo se lo tomó la familia. El tema de exponer a Tomás Fábregas, porque es parte de la familia, me imagino que el tema del VIH de otra manera, y quería saber... Aquí. Quería saber cómo se lo tomó la familia. Y por otra parte, comentando con Fito esto de que te parecían muchas asociaciones, 12 para Coruña,
pues a mí me parece una alegría que haya tanta diversidad, tantos grupos queriendo hacer cosas, colectivos, en fin, me parece una riqueza y no un orgullo, incluso, no todo lo contrario. Bueno, yo te puedo decir cómo se lo tomó, cómo se lo tomó su madre, ¿no? Tomás le dijo a su madre que era gay y que tenía sida y que se iba a morir de sida el mismo día, ¿no? Y su madre se cayó, se desvaneció. Y le dijo que si no quería volver a verlo, pues que lo entendía, ¿no? Entonces eso fue la forma suave como se lo dijo, ¿no? Y me dice, pero ¿cómo me dices esto, Tomás? ¿Y cómo me dices que no voy a querer a verte, ¿no? De hecho, su padre falleció en San Francisco haciéndole una visita a Tomás, ¿no? Cuando estaba, o sea, la madre tenía una pasión con él. Es cierto que la familia es una familia muy tradicional, muy religiosa, ¿no? Y que seguramente Gracia no les haría, ¿no? Yo no he tenido ningún problema, ¿eh? A mí me han facilitado todos los archivos, me han dado toda la información, no me han apoyado, ¿no? Y con ganas de verlo, o sea, sé que desde algún colectivo, ¿no? Se ha criticado la labor de la familia, ¿no? Y me han llegado rumores, pero yo la verdad, mi experiencia es que todo lo que han hecho es ayudarme y demás. La familia ha seguido manteniendo relación con Jeff, o sea, la madre le seguía escribiendo a su pareja una vez fallecido Tomás, o sea, no... Vamos, yo al contrario, no me han preguntado nunca qué iba a contar ni qué no iba a contar, o sea, solo estaban fastidiados cuando les pedía fotografías y no las tenían, porque las tenía Tomás allí, o sea, no... Y otra pregunta, si la familia se opusiera, ¿tú harías igual el documental sí, o no? Sí, claro. Vale. O sea, es una figura pública, es decir, en el momento que tiene una actividad pública, me da o sea, hombre, no me preocupa más lo que piense Tomás o lo que pensaría Tomás, dependiendo de las creencias de cada uno, sobre el documental que lo que piense su familia, sus amigos. Lo digo también, es un poco para enlazar. El año pasado hubo un suicidio de una adolescente, bueno, dos muertes, ¿no? Un chico que se tiró por un balcón en un pueblo aquí en Galicia y otra chica que creo que se suicidó. Y entonces hubo como un silencio total por parte de todos los colectivos de Galicia y como que no hubo una manifestación, ¿no? En torno a eso, esas dos muertes que al final son dos asesinatos porque vienen inducidos por la homofobia, por la presión, etcétera, etcétera, ¿no? Y cómo desde el movimiento LGTB gallego y feminista, cómo no hubo esa interpelación, ¿no? Esas muertes, a pesar de lo que dijera la familia. Tú no tienes por qué decir el nombre de esa persona que se ha suicidado, etcétera, pero sí indicar que hay una muerte por LGTB-fobia, ¿no? Y yo lo eché muchísimo de menos en el colectivo gay, porque me tengo manifestado por trans de América Latina que habían sido asesinadas. Y sin embargo, lo más cercano que tenemos, dos adolescentes en Galicia, no hubo ni una sola acción en la calle, ni acción de ningún tipo, por respeto a las familias. Y me llama muchísimo la atención. Estoy totalmente de acuerdo, que yo haría lo mismo, haría el documental igual, pese a la familia, porque el trabajo de Tomás está ahí. Y no contarlo o no visibilizarlo sería, no sé, estar... ¿no? Sí, mira, yo hay una cosa que me pasa con el proyecto, ¿no? Que a veces le pido disculpas, ¿no? Tanto a su pareja como a la familia, ¿no? Como a los amigos, porque yo empecé hablando de Tomás Fábregas. No, yo empecé hablando de Fábregas, ¿no? Del proyecto de Fábregas. Era el proyecto de Fábregas. Después empecé a hablar del proyecto de Tomás Fábregas, ¿no? Y ahora hablo del proyecto de Tomás, ¿no? Entonces, a veces, cuando estoy hablando con la familia y digo, claro, es que Tomás, o con los amigos digo, Tomás, me da un pudor y una vergüenza porque no, o sea, yo no le he conocido a Tomás, ¿sabes? Yo conozco a Tomás de lo que me han contado. Es cierto que sus amigos, ¿no? Me dicen, joder, es que tienes más información, porque nosotros tenemos la información de aquí, pero tú tienes la que te hemos dado y la de allí. Y los de allí me dicen, claro, es que no conocíamos eso de ahí, ¿no? Entonces, al final, nucleo, ¿no? Información, aunque la tengo siempre de segunda mano e imprecisa, incompleta, ¿no? Pero me da mucho pudor, ¿no? Entonces me dice la hermana, Teresa, que es la hermana con la que más hablo, me dice, bueno, no te preocupes, todavía te falta llamarle Tomasito, como nosotros, ¿no? Como que todavía hay niveles, ¿no? Y con respecto a eso, yo no sabría qué decirte. Yo creo que cada uno, o sea, es cierto que todos los tratamientos de suicidio en la prensa y en las manifestaciones se tratan
no sabría qué decirte, ¿no? Yo lo que sí que te digo es que también yo trato en principio de no molestar, ¿no? O sea, tocar los huevos a quien hay que tocárselos, ¿no? Cuando quieres, ¿no? Pero por lo menos si molesto a alguien o si fastidio a alguien, hacerlo conscientemente y no por tonto, ¿no? Y procuro no molestar con los documentales. Pero ya te digo, en el caso de la familia es que, a ver, es que incluso estaban planteándose, dice, si pudiéramos ayudarte económicamente para que lo terminaras, ¿no? O sea, no. Quería solo un apunte, bueno, por supuesto que viva la diversidad, ¿no? Lo que pasa que, bueno, podríamos entrar en un debate aquí sobre los colectivos que hay, pero bueno, hay colectivos que son 2 personas y tal, entonces me refería más a eso. Tú y yo llevamos en el activismo muchos años y estamos... Claro, sí, y estamos en diferentes puntos y es bueno que estemos en diferentes puntos, eso no... Quería recordar que cuando dijo Domingo, ¿no? que se aprobó por el Concello de A Coruña, por el Pleno, la calle, pues habíamos hecho una acción que es muy bonita, me acordé luego porque hicimos la camiseta de No Border, pero la pusimos también en gallego y en castellano, y habíamos empapelado la ciudad con la biografía de Tomás Fábregas, ¿no? En todas las paradas de autobuses, por todos lados estaba la biografía, que yo creo que ya es una acción que parece que es una tontería, pero la gente se paraba, ¿no? Y era, bueno, no era una super biografía, pero bueno, era un tamaño de letra bastante grande y la gente leía, ¿no? Y yo creo que alguna gente se quedó con quién era Tomás Fábregas. Pero nada, solamente hacer ese apunte. Y luego darle una primicia a Eva. Pues sabéis, ayer estuvo Carla, conocemos a Trini, bueno, tú también conoces a Trini, llevamos tiempo intentando hacer algo con ella y ayer Carla puso una foto con Trini que fui a presentarle y Trini, Carla ya intuyó quién podían ser los amigos y tal, y ya un amigo de Carla me llamó ayer de noche que la conoce de Barcelona y va a empezar que ya quería hacer un documental sobre ella y que va a empezar a trabajar ya el documental. Porque la tenía perdida, no sabía dónde estaba, ni tenía su teléfono, ni nada. Y desde ayer noche ya la tiene localizada. Bueno, pues muchas gracias y, bueno, ¿qué te toca a ti, Eva?